A colaboración entre a Ribeira e Porto do Son ven facendo posible dende hai 9 anos a formación de desempregados en varias especialidades con alta demanda de traballadores. Esta mesma mañá os alcaldes de ambos os dous concellos asinaban o convenio para solicitar á Xunta unha nova edición do Obradoiro de Emprego Taume, coas especialidades de xardinería e forestal. A comunión que temos entre os dous concellos á hora de solicitar estes obradoiros están facendo non só que ao final seamos premiados con eses dous obradoiros, sino que creo que a nosa colaboración está sendo moi frutífera en todos os ámbitos que hasta ahora levamos adiante. En esta ocasión, creo que levamos dúas especialidades con un amplio nicho de mercado laboral, como é o de xardiñería e como é o de forestal, que creo que tanto os desbroces como o que é o acondicionamento de zonas verdes é algo que cada vez ten máis demanda parte dos ciudadanos, tanto no personal como no público, e polo tanto, este Taume noveno eu creo que vai a ter o mesmo éxito que tuveron os anteriores. Serán 20 os desempregados que reciban formación, 10 de Ribeira e 10 de Porto do Son. Ademais de adquirir a capacitación profesional nestas dúas áreas, o Obradoiro facilitará a súa inserción laboral a través da constitución de cooperativas ou sociedades. Espero que esta formación de 10 alumnos para Porto do Son e 10 alumnos para Ribeira que sea a entrada da porta dunha cooperativa, dunha empresa que poden crear, de o futuro no mercado, no mundo laboral, non? Nós, e eu quero comentar tamén a Manolo, nós dúas persoas que estuveron no Obradoiro a través do APROL, da subvención que nos dá a Xunta de Galicia, collemos a dúas persoas e non estamos encantados. O seguinte, xente traballadora, xente con ganas, e iso é o que pretendemos, non que fagan traballos, pero ao mesmo tempo que se formen. Finalizado o Obradoiro, os concellos colaboran tamén mediante axuda directa á contratación, incentivando así a que as empresas que opten por alumnos destes talleres.